Moitas gracias aos valentes que nos atravestes co día que fai hoxe a acompañarnos esta noite. A verdad que o día que está tuvemos en dúbidas hasta fai escasos intres o de comenzar ou non ese concepto do Grupo Folk de Vagos da Terra dentro desta 39 edición da Mostra Folclórica Internacional, pero bueno, ante as numerosas preguntas de, sobre todo, xente de Viveiro, xente que está estes días pasando uns días con nós, decidimos subir ao escenario a tocar. Nada, vamos agradecer aos valentes que estades hoxe e que a choiva non vai a poder con nosotros. Seguimos, moitas gracias, comenzamos cun tema tradicional nórdico e continuamos unha xota que se chama Petiña. Moitas gracias a todos. Como ya tengo que montar la microfonía para vosotros, mañana, pues entonces antes de aprobar a estos dos.
¿Qué va a quitar la escenografía? La idea es quitar la escenografía. Sois muchos bailarines, ¿no? Sí, somos... En el escenario hay 30 parejas, tenemos 30 bailarines, 15 parejas. ¿No? Bueno, ahora quiero agradecer a José que me brinde esta oportunidad de descansar un pouquiño. E vamos dedicar unha canción cantada pola nosa violinista Ruth que se chama O Vello e o Sapo. Che triste me sto, io sapo che io repusci, cro cro. Sani pastoca, la noite como está, rincos en mi casa, morre media mujer, arte mi asciugará, na corte e a festa. Trabuco
seguindo na escura extensión. O sapo quedouse cantando croc croc. Continuamos agora con as muñeiras que se chama muñeiras de Caos e Quiroga. Perdón. Muñeiras de Pollo e Manuel do Pazo, que non se ve moito aquí no escenario. Muñeiras de Pollo e Manuel do Pazo, moitas gracias. No, mañana puedes poner los cuatro. El siguiente día, incluso también podemos poner los tres canales. Quedan los canales justos, son 14 de 28, uno que vaya 29, más 3 canales, 32. Así arreglas aquí.
continuamos con otro conocido tema cantado por la nosa violinista o solista Ruth García, que se chama Camariñas. Desenfoca los tres.
aquí nesta Mostra Folclórica Internacional levamos moitos anos, 39, con esta mistura de culturas, hermanamento con outros povos dos 5 continentes. Un pouco homenaxe agora tamén, a musical, vamos agora con un xoti romanés, é un tema tradicional macedonio. Para todos vos. Australiano.
volta é un poema cantado por Luis García. Bueno, no sé si ya tienes nada bueno. Bueno. Se me quedaba Vanessa. No, ya, forman familia, carajo. Falme bien, pero es tú, es rápido, cabrón. No dices más. Nada. No vendrá un bebé por ahí. No. Bueno. Vale, vamos para atrás. Vai unha volta e un poema, unha cantiga dunha nena. Vai un xantar, unha conversa, un pensamento con talento. Vai o teu bico nun silencio, unha palabra desexada. E agora que sai o sol, o teu nome xa se ve. E agora que sai o sol, ti tamén és. E agora que sai o sol, o teu nome xa se ve. E agora que sai o sol, ti tamén és. Vai esquecida e nomeada, unha sentencia que ti fagas. Vai o teu dito cun sorriso, unha quimera dunha estrella. Quería pedir un forte aplauso para tres pedazos de cracks que nos acompañan hoxe no escenario. Son Pablo Samameza con trabaixo, Olivier Cano, flauta traveseira, saxo, Luis García, voces violín, e o resto de outros máis conocidos, Juan Salgueiro, Pablo Gómez Esqueira, acordeón, teclado de voces, Fran para par percusión, e un servidor, Javi Mosa, aquí un pouco dando yo vento, gaitas e flautas. Vamos a terra. Continuamos, despois deste tema, cunha roupiña para dar un poquinho de ánimo a este día tan chuvioso que se chama Rumba de Vergara.
Viñamos agora con outro tema que se chama María Soliña. Los camiños de Cangas a voz do vento xemía. Ai que soliña quedaches, María Soliña. Nos areales de Cangas muros de noite se erguían. Ai que soliña quedaches, María Soliña. As ondas do mar de Cangas a dedos secos traguían. Ai que soliña quedaches, María Soliña.
algo aquí no escenario, verdad que un pouco perigoso xa isto. Pero bueno, continuamos sobre con tema se chama Teu nome por Mar e Terra, cantada por Pablo e por Ruth. Gracias. ¿No deja de llover? No, ¿Es que llueva mañana? dicen que sí, ¿eh? ¿Dicen? Sí. ¿Sí? Sí, mañana van a... El domingo la clausura, ¿verdad? El padre dicen que no. Sí, no es la clausura. El padre dicen que no. Quero cravar o teu nome cunha navalla de lúa nos outros muros da noite.
Continuamos unha polca que se chama Farruquiña. Continuamos con outra farruquiña, neste caso unha muller que se chama Farruquiña Chaman á Porta.
Esta é a penúltima canción da noite, chamase Rumboia. Vamos de rumbeirada. Moitas gracias por aguantar aí como tigres toda a noite. Vamos a última canción, que son as Muñeiras de Gaos e Quiroga. Recordamos que mañá na continuación das jornadas da 39 Mostra Folclórica Internacional temos un espectáculo de México, son mariachis, un espectáculo do ballet folclórico da Universidade de Colima, que vai levarnos un pouco por toda a historia e as diferentes culturas nese país, dende as danzas aztecas hasta o máis puro mariachi. Así que esperemos que disfrutedes mañá de un día, ou polo menos de unha meteoroloxía mellor que a de hoxe, e domingo xa ca gran gala internacional. Moitas gracias por aguantar aí, destenos moito calor, o que non tiñamos hoxe con toda esta choiva dentro do escenario. Estamos moi agradecidos, ata a próxima. Vamos con a Muñeira de Gaos e Quiroga. Moitas gracias.
Tedes que cantar con nós, claro. Máis fácil ainda. Hola. Esta mañana podemos picar tu dormir para abajo un poquito. Aproveita as